O Concello de Meis leva meses intentando que Sanidade resolva as deficiencias coas que se atopan os seus centros sanitarios. Problemas de atención aos veciños que o Concello canaliza para chegar á Consellería. Fartos de non atopar unha solución, o Goberno de Meis xunto con un grupo de veciños iniciaron hoxe unha marcha cara a Santiago. Saímos ás 4 da tarde desde o arco do mosteiro de Armenteira e, bueno, chegaremos a Vilanova cando cheguemos, esperemos que non sea moi de noite. E mañán saímos desde Vilanova ás 9 da mañán, xa temos consultado cos barcos polo tema da marea e a mellor hora que nos convén é ás 9 da mañán, porque a idea é que cando cheguemos a Pontecesures camiñar, pois, polo menos hasta o mediodía para cortar a terceira etapa e o domingo pois empezaremos onde rematemos o sábado e chegaremos a Santiago, temos que chegar ali sobre as 12:15 máis ou menos ou como moi tarde 12:30. A esa hora xuntaránse cos veciños que non puideron ir a pé pero viaxarán en autobús a Santiago. Todos xuntos camiñarán cara a Praza do Obradoiro para exixir solucións á Consellería. Hoxe, pois eu creo que saldremos unhas 20 e pico persoas camiñando, incluso logo hai xente que se vai a anotar pois, na mitad do camiño por Ribadumia porque está traballando e non vive a tempo de sair ás 4. Vai a ir en función de como, bueno, de que a xente vai a ir en función das súas ocupacións, non? Mañán a mellor seguramente haya máis xente porque é un día que habitualmente a xente non traballa os sábados e tamén nos consta que o domingo vai haber bastante máis. Ademais da marcha, o Goberno local tamén entregará todas as sinaturas recollidas na vila contra as numerosas deficiencias cos que contan os centros sanitarios. A pediatría sigue en Baltar, o consultorio médico pechado, seguimos en sustitucións dos médicos que temos cando están de baixa ou de vacacións, casi sempre é moi raro que teñamos os 3 médicos, o sea, se están os 3 médicos é casi milagroso, normalmente hai 2 porque un está de baixa ou de vacacións ou que sexa, e non se cubren esos días con sustitucións. Entón, bueno, sabedes que o problema é un problema que non solamente afecta ao Concello de Meis, o Galla fora así, pero non solamente este Concello, un problema generalizado, pero é certo que se nos acabe o tema de Baltar, de ter que levar o servizo de pediatría a Baltar, nos incomoda bastante, xa o dixemos varias veces. Ademais destas necesidades, a vila tamén reclama o servizo de matronado que carece dende os últimos meses. Outras cuestións sanitarias que afectan a Meis é a creación do seu novo centro sanitario. Un técnico da Consellería revisou as posibles localizacións do novo ambulatorio facendo unha valoración negativa dos terreos.